outro que vai probar fortuna é o Boiro. O Boiro, como terceiro clasificado, gañou Ordes e aproveitou ese tropezo do Pontevedra, gañou con apretos. Mira que pase de Padín para que marque Anxo. Sí, o Boiro o momento nos que estaba fora tamén. Verdad, Tito, que te interrumpí. Non, digo que vendo o campo do Boiro, vendo a ilusión que hai, estou convencido que o campo do Boiro, estábamos falando ahora dos campos que son complicados para estas fases, o campo do Boiro é un... Ti crees que é un terceiro complicado? Sí, sí, sin duda. O 2-0, a media hora, marcou Rubén Márquez, prácticamente con este gol daban por finalizado o partido, pero o Ordes marcou o pouco de principiar a segunda parte, o gol de Alberto Vía, aí houve dúbidas, finalmente o Boiro, que estivo, eu creo que dende a cuarta, quinta xornada en postos de promoción de ascenso, moitas xornadas como líder, e ao final merece estar entre eses 4 equipos. En a promoción seguramente que vai haber partidos desta intensidade, desta presión, e o equipo tamén se ten que acostumbrar a estas cousas.